Siareiros, unhas das cousas, aparte da loita pola selección nacional galega, é a loita contra o localismo, que conseguimos realmente que xente de Vigo, de Coruña, de Pontevedra, de Ourense, de Ferrol, estemos hoxe, deixemos ao lado o noso equipo de cada domingo polas cores nacionais que son as nosas e as galegas. E o gallá os nosos deportistas poideran decidir sen ter ninguna sanción por parte das diferentes federacións españolas. Entón, por eso, nos este ano decimos dereito a decidir, dereito a competir. Primeira vez que toco en Riazor, nun estadio, no campo de fútbol, a primeira vez que estou no centro e emocionadísimo, claro. Pareceme unha cousa extraordinaria, repetido xa de outros anos, por tanto, estamos aquí moi contentos esperando un bom resultado.
unha vez máis aquí. Este gol dedico yo aos aficionados do Lugo. Eles son un bo fútbol, viñeron aquí a gañar e non nos puseron as cousas fáciles, pero nós fomos capaces de sacar o país adiante. É moi bonito todo isto para Galicia, non? O equipo, a selección mundialista, e bueno, o que pasa que nós, pues, na nosa casa, pues, parece que xogamos un poquinho mellor. نتایج قبلی هم که این تیم گرفته بود نشانگر یه تیم خیلی خوب بود. Los resultados anteriores que ya lo teníamos en cuenta eran resultados muy buenos. من فکر میکنم امروز هم گالیسیا خوب بازی کرد هم تیم ملی. Creo que el partido de hoy, en el partido de hoy, tanto el equipo galego ha trabajado muy bien como el equipo nacional, la selección nacional iraní. Disfrutamos de un partido muy completo, un partido a mí particularmente de dos catro, pois o que me resultou máis intenso de xogo e que, como dicíamos, ia haber partido da selección, ia haber a festa do fútbol galego e aquí está ademais unha selección, bueno, invicta, ¿no? Seguimos aí sendo unha selección invicta e, bueno, traballamos xa para o vindeiro partido da selección galega. Eles veñen con unha ilusión tremenda, veñen dispostos a dar o mellor aquí a terra que os viu nacer e, por tanto, hai que agradecerlle moito que tuveran esta disposición, non? Vamos, eu creo que con estes días que houve de parón, de incertidume, pois a mellor xente que se puidese pensalo máis, pero os que aquí estiveron animando todo o tempo a selección e eu creo que iso o que vale e, dende logo, pois eu sempre digo que esta selección se merece a esta afección a esta selección.